vendo tanto ritmo no mundo, dan ganas de moverse, de viaxar. Pois nada, para iso temos moi próximo verán. Aproveitade todos para coñecer novos lugares. Sempre merece a pena. E que che parece, Gana? Iso, gana, que xa dixen eu que tiña moitas ganas de presentar este festival, así que deixademe algo. Eu tamén, que parades o micro. Pois iso, estou encantado de presentar aos nenos e as nenas de cuarto de primaria, que vos transmitirán as ganas de coñecer ese país africano. Van a interpretar a canción Sin Mamata. Que ganas teño de velos.